Bueno, eu creo que o que vimos en Lugo que retrata moi ben é o Partido Popular e ao señor Rueda, onde nos din que están dispostos a todos con tal de conseguir o poder, e eu creo que esta forma de facer política vai ser penalizada nas urnas en canto a cidadanía volva a coller as mans, volva a coller na súa man o dereito a decidir a quen elixe de alcalde, non? Porque é evidente que os veciños e veciñas de Lugo hai 3 anos non votaron para ter unha alcaldesa do Partido Popular, que o que vimos foi a peor cara política, un Partido Popular que está disposto a todo con tal de conseguir o poder polo poder, mesmo aproveitarse do falecemento de 3 persoas, e a resposta van a ter en maio de 2027, onde o Partido Popular volverá á oposición. Bueno, que o Partido Popular está demostrando cos seus feitos que non é que o pacto antitransfugismo este morto, é que eles son instigadores do transfugismo, porque esta non é a primeira moción de censura que vemos con tránsfugas, non? Houbo máis lugares onde o Partido Popular utilizou tránsfugas, moitos casos tamén do Partido Socialista, para chegar a alcaldías pois dunha maneira antidemocrática e ilícita.